Tal e como temos denunciado reiteradamente desde o BNG a falla, a absoluta falla de supervisión das obras que se realizan na cidade fan que estas se convertan nun calvario para a veciñanza. O incumprimento reiterado dos prazos de execución e tamén as condicións nas que se desenvolven as obras, onde se pode comprobar que pasan semanas e mesmo meses sen apenas avances, acaban provocando importantes prexuizos ás veciñas e os veciños que están fartos de presentar queixas que ninguén atende. Non son casos illados, sexa unha situación moi generalizada. Agora vemos como no caso da humanización da Rúa do Pazo, no casco histórico da Vila de Bouzas, a insolvencia da empresa xudicataria ameaza con deixar empantanado o espazo público por tempo indefinido. Mais a pregunta que nos temos que facer é como é posíbel que unha obra que foi contratada o 2 de maio do 2025, cun tempo de execución de 4 meses, pasado máis dun ano, continúe a medio facer co espazo público impracticável por causa dos valados de obra. A que agarda o Goberno municipal para resolver esta situación? Diante do evidente desgoberno e da falla de xestión municipal, o BNG demandamos de novo a creación dunha comisión municipal de seguimento de obras que conte con representantes de todos os grupos políticos, pero tamén e sobre todo do movemento veciñal e tamén das organizacións sindicais. É necesario supervisar, fiscalizar e inspeccionar o desenvolvemento das obras que son financiados cos cartos de todas e de todos para garantirmos que os proxectos se executan como é debido e nos prazos fixados. Non podemos seguir soportando situacións como que o tramo dunha rúa de apenas 1 kilómetro, como é a Rúa Aragón, desde a travesía de Vigo ata General de la Fuente, demorase 12 anos en 6 fases diferentes en concluirse. A veciñanza non pode seguir sendo torturada con obras que non se sabe nin cando comezan, como sucedeu, nin cando rematan, como sucedeu na recente humanización da Rúa Teixugueiras en Navia ou antes en Martínez Garrido. A prioridade ten que ser o benestar da veciñanza, o tránsito seguro de peóns e de vehículos e a reducción ao mínimo das molestias xeradas polas obras en lugar do actual modelo exhibicionista que só busca o maior número de primeiras pedras e de inauguracións para a maior gloria propagandística do alcalde. Non pode ser que as obras continúen a colapsar a cidade. É necesario poñer racionalidade na planificación e garantir, exixir que as empresas adxudicatarias cumpren estritamente os contratos. Nese sentido, anunciamos que desde o BNG vamos solicitar formalmente, de maneira oficial, á Consellería de Fomento, que se nos informe por escrito e de maneira detallada das incidencias detectadas en todas as obras en marcha na nosa cidade, dos incumprimentos dos prazos de execución que temos detectados en moitas delas e das súas causas, pero tamén e, sobre todo, queremos saber se o Concello está a impoñer sancións ou a reclamar indemnizacións ás empresas que incumpren.